E o tío, o tipo díceme, bueno, non sei o que me dixo, pero claro, tú date cuenta. Ao final arrancamos o programa, arrancamos a temporada. E tú dirás, mon, eu estou aquí, quero dicir, tú date cuenta que eu teño cartos. Tú daste cuenta disso? Sí, sí. É dicir, eu teño cartos para irme a Punta Cana e vivir en Punta Cana hasta o día en que me morra. O único que teño que morrer ao día seguinte que chego. Pero quero dicir, eu que necesidade teño de estar aquí? Ninguna. Igual que Galloso. Ten Galloso necesidade de estar ali? Ninguna. Pois eso mesmo. Que novedades hai? Que novedades hai aquí hoxe? Que novedades hai hoxe aquí? Pero que as novedades tampouco ten por que haber novedades, porque ten que haber novedades. Porque ten que haber novedades. No, é unha temporada nova, habrá novedades. Tú acórdate, eu cando era novo, cando iba aos pubs, sabes, aos pubs, ás discotecas, aos bares, aos pubs. Eu non quería novedades, eu quería que estuveran os mesmos que estuveran a semana pasada. E sobre todo as mismas. As mismas, sobre todo as mismas. Claro, non quería novedades. Sobre todo as mismas. Que novedades hai en lugar? Mañá. Empeza mañá en lugar? Cambia Galloso de zapatos, me parece. No, pero Galloso cambia, porque cambia cando lle sale dos collos, cambia de presentadora. No, cambia de presentadora, cando lle dá gana a él. Bueno, home, pero... Cambia de presentadora, este ano cambia tamén. Dille tú, Eva Iglesias, que vai vir Tania Beiras. Dille tú, no. Dille tú. Oye, unha cousa. Que hora é? Por que levas... Ainda non son ni as 10. Por que levas a gorra? Avisádenos cando empezamos, Leva gorra. Sí. Porque... E tú por que non levas pelo? No, espera, tonto. Leva gorra porque, como o outro empezou o programa da temporada co pelo... O outro, sí. Non teñido de rubio, tinguido de loiro. En galego dixe tinguido de loiro. Porque tinguido de loiro parece que che morreu alguén da familia, Quer dicir, como está? Está tinguido de loiro. Bueno, pois... E foi agora, sí. Entonces quero deixar a sorpresa de se vou teñido ou non. Entón vas a... Espera, que dixome a miña filla, se te tiñes, desapúntome de filla túa. Normal. Sí. Cando empecemos a avisar, temos un público... ¡Se público! Espera, que hora é? Que queres falar? Oxe, tamén che digo a verdade, que quixen empezar o programa así, porque tú realmente date cuenta que o ser humano ten un problema básico, que é que non sabe por que está aquí. É verdade ou non? Dime tú por que estás no mundo, dime tú. Vas ter unhas preguntas tamén. Agora ten sentido porque estás pola túa filla Ariadna, un aplauso para a filla de vos. ¡Hombre! Señor. Pero entonces, eu creo que como ser humano non sabemos por que estamos aquí, unha das defensas que temos ante eso é a comedia, a risa. E hai que rirse. Pero a xente non sabe rirse, por eso estás tú aquí, en Land Rover, para que a xente se ría cando se ten que rir. Pero, antes de empezar a comedia, aproveitando que temos un público tan bonito, nós vamos a facer comedia nada máis, solo comedia. Pero antes, aproveitando que temos un público tan bonito, podes arrancar un aplauso, unha máis, Sí. Un aplauso grande para, antes de empezar a comedia, para toda a xente que todo este verán tuvo que sufrir os lumes, dentro e fora, todo na Ourense moitísimo, pero tamén en outros sitios, na Costa da Morte, na nosa provincia de Lugo tamén. Entón, o primeiro aplauso da temporada de Land Rover vai ser para toda esa xente que tuvo que sufrir durante todo este verán as consecuencias de algúns desalmados e do clima tamén.